Sí. A ver. Alá na terra de Lugo, na montaña de Beirún, pasou un caso chocante que causa admiración. Vivía unha patrona, unha filla e unha neta. As tres estaban solteiras nunha casiña pequena. E as tres teñen novio, as tres se queren casar. E maiormente la patrona se non se pode contar. Esta tardaba con cego, medio cosa gorubado. Pero era moi bonito porque tiña moitos cartos. E tamén tiña rapaz. E a filla era algo bruxa e tamén tiña rapaz, un sastre de mala morte que lle anda por lugar. A neta era moi noviña e tiña 15 primaveras, pero tiña un defecto que era tortar as pernas, e tamén tiña rapaz, que cando vai ao lugar botaba ya nun remendo. Un día estando todos xuntos acordaron de casarse, todos os tres no mesmo día para non evitar tantos gastos. A vella toda apurada foi xunto ao cura correndo, antes que algún dos novios cambiaron de pensamiento. Buenas tardes, señor cura, veñolle a preguntar, por facer 3 casamentos, canto nos vai a cobrar? Por facer un 30 duros e por facer 3,90, pero se son todos xuntos rebaixarelle na cuenta. Claro que son todos xuntos e todos no mesmo día, meu casas a neta, tamén se casa a filla. Volga toda a muller desde que sou sacerdote, 3 casouros nunha casa debe de ser señal de morte. Pois non lle é señal ninguna, que lle encontramos 3 burros, queremos aparellaros para que sean máis seguros. Un día de moito inverno marcháronse a casar e deixaron a casa sola e o rapaz no lugar. Cando chegaron de volta, tiñan o carneiro, a ovella, iso, aquí non comeron cans, comeron todos, e iso, agora máis para diante non sei. Despois á noite, cando foron para a cama, non tiña gana de farra, porque tiña na barriga libre, non tiña gana de farra.